Flotabarrade xa víamos a intensidade que ten o vento nestes momentos aí con Demetrio que a duras penas podía aguantarse en pé precisamente por esa intensidade coa que sopra nestes momentos. A cousa, xa lles dicimos, vai ir a peor porque se vai activar esa alerta vermella. Tamén vai ir a peor terra adentro. A borrasca Ingrid vai traer moito frío e neve en cotas moi baixas este venres. A borrasca Ingrid é esta, vai se formando ao longo das jornadas dos xoves, vamos ter o venres xa situado ao norte da Península Ibérica, e desde aí vai arrastrar moito aire frío en altura, unha masa de aire polar marítima que ven do sur de Groenlandia que vai afectar a Galicia. Os efectos da borrasca Ingrid axiña chegarán a Galicia e manteránse ata a tardiña do sábado. Comezará cun temporal de vento con refachos que poden superar os 100 km por hora en terra e con ondas duns 7 metros no mar. Os avisos vamos empezar os tarde xa con eses avisos amarelos por vento no litoral en zonas altas, incluso no norte da provincia de Lugo, no norte da provincia de Coruña, aviso laranxa por vento do sur, onde poden superar os 100 km por hora, e teremos aviso laranxa en todo o mar por ondas que estarán en torno aos 5 a 7 metros. Pero o máis destacado desta borrasca será a neve. Agárdanse acumulacións de máis de 20 centímetros na montaña. As folerpas tamén callarán en puntos máis baixos do territorio nos que é menos habitual. Os avisos por neve van ser na xornada de mañá venres. Xa se van ir activando durante a madrugada, esta vindeira madrugada. Será en todo o interior de Galicia, amarelo, por acumulacións superiores aos 2 centímetros por encima dos 500-600 metros. Iso non quer dicir que non neve máis abaixo, isto estamos falando de acumulacións. E na montaña vai nevar e as acumulacións será laranxa porque se poden superar os 20 centímetros. Por exemplo, a cidade de Lugo moi probablemente vexamos neve, prácticamente toda a provincia de Ourense, o interior da provincia de Pontevedra, algunha zona do interior da provincia da Coruña, e non se descarta que pode haber algún copo na cidade de Santiago. A maior probabilidade de ver a neve en lugares pouco frecuentes será na tarde-noite do venres. Meteo Galicia prevé un descenso da cota ata os 400 metros.